porque son diferentes postos para os que vai haber votacións, pero en realidade candidaturas só hai unha. Está formada por estas compañeras e compañeros que están aquí. Están ademais, falta unha compañera. Están 7 membros da executiva aquí, de un total de 8, que é o que se vai a compoñer a executiva comarcal, como existía xa anteriormente, 8 membros. Hai a elección de secretario comarcal e despois a elección dos representantes, 4 representantes que lle corresponde á provincia de Ourense para ter o máximo organismo da central sindical a nivel galego, que é o Consello Confederal. Con respecto aos nomes, dicir que quen encabeza a candidatura é o candidato xa proclamado, dado que é a única candidatura que se presentou según o Estatuto da Central Sindical ou según o regulamento que fixemos. Había que presentarla con 48 horas de antelación ao comenzo da Asamblea, é dicir, que ás 10 da mañá era a única candidatura que se presentou e, por tanto, damos xa como definitiva e damos xa por feito de que vai ser esta executiva e que vai ser Anxo Pérez Carballo o secretario comarcal da Central Sindical durante os próximos 4 anos. Ele é quen encabeza